Somos de Zamora, pertenecemos á provincia de Zamora. Pero, sin embargo, falamos galego, non temos problema ningún, creo eu. Bueno, aquí temos palabras moi raras, pero temos que conservar. Hai que conservalas. Horacito. Horacio. Firma aí o do antebrano. É de por aquí tamén? É de Hermisende ou é de Eu, de Hermisende. De Hermisende tamén. Eu son internacional, pero bueno, son de Hermisende. Pero por onde reparte? Eu reparto parte de Puebla, pois en Gubián abro o buzón, pero vi esta mañá ali. Pero para Galicia non? No, de momento non paseamos ainda para ali, non sei, non tardaremos. Para Galicia. Porque, claro, porque mira está o Castromil de aquí e o Castromil outro están separados, claro, por o Rigueiro. Por o Rigueiro e a moitas cousas consigan de Galicia. Había que quitar esa raya que temos, xa somos Galicia. Eu pola miña, sí. No, pois mira, a xente non sei, é mismo Castromil que sempre están moitos dicindo tal, pero eu penso que se foran unha votación non querían. Non querían pasarse a Galicia, non sei por que será. Non quería, non sei. No, de Castromil non. Eu non sei, queda algo... Aquí somos castellanos nada máis. Falas non é o galego, é un gastrapo, é por aquí un idioma así noso, que non ten nada que ver co galego, ni moito menos. Entonces sentimos un pouquiño agobiados por os galegos. Sabemos que hai xente que non mira eso, ni moito menos, pero hai esa xentiña que queren invadir hasta lá, hasta Río Negro do Puente, esas son tonterías, eso nunca foi Galicia, nin será, nin un carallo, eso non ten nada que ver coa realidad que temos hoxe en día. A xente nova tamén fala, sí. Os que se crían por aí adiante, a mellor non. Pero eu intento que teño netos e bisnetos, algúns son galegos. E intento que, aunque non o falen, polo menos contentan. Porque na escola non lles ensinan a escribir no, iso. Aquí non. Aquí que nos sigan enseñando castellano e o galego en Galicia. De aquí para lá falas galego, de aquí para cá falas castellano. Pois non, hombre, hai un margen de territorio que ten que ser imparcial ou ten que ser mezclado todo, porque é imposible facer unha línea divisoria así tan perfecta, non? En ningún momento se preguntou cando se constituiu a Comunidade Autónoma da Galiza no ano 81 a todos estes galegofalantes, a todas estas galegofalantes, a que territorio querían pertencer. Nós o que aspiramos é a que esa consulta se dé. A partir de que se dé esa consulta, evidentemente, nós temos unha proposta concreta que está plasmada aquí neste mapa e non a ocultamos, mas por cima do que a proposta concreta da esquerda independentista está o que debe ser a consulta democrática á populación desas comarcas, que até hoxe, repito, non foi feita. Ese mapa é unha chorrada dun catedrático de Santiago que non ten nada que ver coa realidade. E vin o mapa ese, é unha tontería. Eso son imaginacións dunha persona que dice, bueno, pues queremos que Galicia sea hasta Río Negro do Puente. Pois non, non ten nada que ver. O feito de que este escrito en galego, pois é porque o señor que o fixo, pois era galego. Este é mi sobrino. Pois nada máis, aquí o que temos contra os galegos é todo eso, así que é ben pouco o que temos contra eles. Nah, bueno, yo digo que somos máis gallegos que castellanos, aunque pertenezcamos a Castilla. Somos castellanos. Bueno, sí. Bueno, eu digo que si tuvera que ser galego, pois era galego tranquilamente. Pero ser galego non é ninguna deshonra. Ni ser catalán, ni ser vasco, ni ser nada. Eso non é ninguna deshonra. Pasa que somos de aquí e isto é Castilla, non é Galicia. Sí, señor, isto é Castilla. Non hai xente máis tonta que a castellana. E todos saben castellano, claro. Porque non só saben o castellano, me cago na puta, aunque sean estudiados. Hai moitos castellanos que saben inglés, francés, alemán e moitos idiomas que son máis importantes do que falamos por aquí, non? E a nós, sen ir á escuela nin cousa ningunha, dominamos tres idiomas. Cago na puta, e podémoslos falar. Sí, pero se te preguntan como escribe... Saben os castellanos que le chamei tontos. Eu casco galego. Como é esa Galicia?